Boas de novo. Fixadevos nun detalle moi importante. Aquí temos o toxo, este que tedes de flores amarelas, e a silene en abundancia, hai moito, non? Pero dademos conta que non é exactamente igual que o que sucedía nas localizacións ca erva do coitelo. Aquí, se vos fixades ben, hai moitas máis especies. Por un lado, como dicíamos, tedes esta silene mariña que está de saber acompañando o toxo. Caracterízase por ter flores brancas e un cálice, como vedes, hinchadiño. Pero ollo, non é a única especie de silene que atopamos na torre. Nos bordos dos camiños e sendeiros encontraredes o asubiote, con flores moi parecidas, pero fixadevos ben, ten un cálice máis piloso e con nervios moi marcados. Por outra banda, tamén é frecuente atopar neste lugar, mesturados cos toxos, os breixos. Hai varias especies, a queiroga de tres follas, que é a máis frecuente de todas, logo tamén podemos observar a queiroga maior e incluso a carrasca común. Neste momento non son moi evidentes, dado que a súa floración é máis tardía. Outro elemento moi característico da matorgueira atlántica nestas zonas de beiramar é a anxélica mariña. Xunto ca erva de namorar, son os dous endemismos vexetais máis importantes na torre. Mirade como a nosa ben querida chasca emprega de atalaia desde onde divisar toda esta imponente paisaxe costeira. E como esquecernos do trobisco, cas súas follas e froitos velenosos que serviron noutros tempos para pesca con malas artes. E se prestades atención, ademais da nosa chasca, veredes que este hábitat é o fogar de moitos máis animais. Aí tedes a este abellón cargadiño de grans de polen polinizando por todas partes. E mirade este liñaceiro común facendo equilibrio sobre o toxo, ou estas eirugas de zurrón sobre un asubiote. Como vedes, as relacións das plantas con outros seres vivos son parte esencial nun ecosistema. Vou vos poñer un bo exemplo con o noso toxo. Para empezar, algo que igual vos sorprende. Sabíades que o toxo é unha leguminosa como son as lentellas e as xudías? Os seus froitos, como vedes, son legumes que no seu interior teñen sementes que no medio natural son dispersadas fundamentalmente por formigas. A planta pon na semente unha pinga de nutrientes que serve de alimento a estos insectos. Por iso, as levan á súa despensa no seu formigueiro. Pero ollo, só se alimentan deses nutrientes preparados para elas, non da semente en sí. E agora pensade, se vos ocorre un sitio mellor para unha semente que estar protexida nun formigueiro baixo terra, esperando as condicións idóneas para xermolar? Por se fora pouco, ademais disto, o toxo, como boa leguminosa, é unha planta fixadora de nitróxeno. Para entendernos, isto significa que abonan a terriña sen constarnos un peso, e o fan gracias a unha simbiose con microorganismos que viven nas súas raíces baixo terra. Bueno, en definitiva, paga ou non a pena conservar as nosas matogueiras? Eu penso que sí. E ti?